O primeiro punto é a aprobación da acta da sesión anterior. Adolfo. Sí, a favor da videoacta, como sempre. Por favor. Sí, da videoacta. O punto segundo é a implantación dun posto de actualización de documentación pola Policía Nacional. Explica un pouco, Alberto. Entón. Bos días a todos. Bueno, isto, como podedes ver, en base á documentación da que dispoñedes e do que xa se falou nas comisións informativas, isto trátase dunha campaña do Ministerio de Interior a través da Policía Nacional para acercarlle aos veciños de concellos que non están nas capitalidades da provincia pois certos servicios que antes non tiñan. Isto trátase da instalación de unha máquina que se chama PAD, que é o punto de actualización de documentación. É unha máquina que, nada, o único que fai é pois poder renovar os certificados digitales do DNI electrónico, que sabedes que o DNI electrónico podes usar para actuar en calquer tipo de administración, para realizar calquer tipo de trámite. Non ten nada que ver co tema da renovación do DNI. A renovación do DNI sigue sendo pois igual que antes na Policía Nacional. E aquí no Carballiño, que veñen 2 veces ao mes pois 2 personas da Policía Nacional de Ourense. Isto é simplemente unha máquina que o único que fai é renovar os certificados digitais. Entre os requisitos administrativos previos, como podedes ver, ten que haber un acordo plenario, é un trámite máis ben burocrático, e despois a firma dun convenio que lle pedín á Policía Nacional, pero que, bueno, ainda non teñen. Vai a ser un convenio tipo para todos os concellos de Galicia e de España. E, bueno, tamén vos vai aí un mapa onde vedes en color azul máis oscuro todos aqueles concellos que xa dispoñen deste servicio, que son as capitalidades de provincia e, ao final, os concellos máis grandes, tipo Vigo, Santiago de Compostela, Carballo e todo eso. E o tema pois é acercar este tipo de servicio a concellos máis pequenos. Eu, cando nos manden o convenio, faríbolo chegar, vai a ser un convenio tipo e, bueno, non ten moito máis este tema. Sí, moi bo día a todos e todas. Ben, en principio, obviamente, a favor de calquer avance que permita facilitarlle xestións administrativas e burocráticas aos veciños. Sorprende un pouco que se faga o acordo plenario antes de ter o convenio, pero, bueno, a verdade é que o normal sería que viñera a pleno convenio tamén, que é como se soen facer este tipo de cousas, pero entendemos que complicación non debería ter moita, polo tanto, nos imos apoiar isto e deixar caer que sendo, como digo, un avance que está ben e que aceptamos de bo grao, habría que pelexar porque houberan máis facilidades para renovar o DNI no Carballiño. É dicir, comentaba o voceiro do grupo de goberno que veñen 2 veces ao mes, pero é moi difícil conseguir citas con certa antelación, é moi difícil, polo que hai demanda, co cal sería interesante, se non se pode conseguir que se lle idóneo un posto de expedición de DNI no Carballiño, algo que axudaría tamén a comunidade inmigrante que temos, a xente que ven de fora e que ten que facer auténticas odiseas para conseguir o DNI, pois polo menos tentar que estes policías que veñen un par de veces ao mes veñan máis a menudo, unha vez a semana, ou se pode ser un par de días a semana. Por lo tanto, así no Carballiño teníamos máis normalizado o servizo de obtención e renovación do DNI. Moitas gracias. Hola, bo día a todos. Parecenos acertado, Alberto, aproveitando que a Policía Local xa nos foi esta consulta de poder establecer un posto para actualización dos DNIs, sería conveniente que desde a vosa parte vos puxerades en contacto co Ministerio do Interior a ver se é posible crear aquí unha oficina de unha unidade de estranxería e documentación. Un pouco polo que di tamén o noso compañeiro Adolfo de que temos moita poboación estranxeira, era unha forma de facilitar a esta xente toda a documentación e despois por... Vale. E despois, pensando tamén na nosa poboación, de que sempre que calquer servicio que traigamos a maiores é beneficioso incluso para atraer a máis xente a vivir aquí no Carballiño, independentemente deso, por o que estuve vendo hai outros concellos, igual que dis aí no mapa, que xa ten este servicio, o que implica que ademais veñan funcionarios da Administración do Estado e mismo policías locales, como no caso de Lalín. Entón, nos vamos a votar, por suposto, a favor desto. Facede a consulta, se posible, a ver que requisitos nos exigen para por aquí unha oficina desas. Moitas grazas. Non, para nós non é necesario.
Bueno, bons días a todas e a todos. Bueno, como ben sabedes, trátase do expediente de hermanamento entre a vila do Carballiño e a vila de 90 Padovana, unha vila ao lado de Padova e a 35 km de Venecia. Bueno, trátase de un hermanamento que, debido á internacionalidade da nosa festa do pulpo, pois trátase de dar un poquinho máis de caché, de categoría. Como ben sabedes, estáse formando unha comisión, vaise formar unha comisión por parte de todos os partidos políticos, das asociacións tamén de veciños e tamén da asociación de pulpeiros. Entón, bueno, espero que se leve adiante e se aprobe. Pois nada, moi bo día. Nos vamos votar a favor deste acordo, sin necesidade de pacto ni nada, votamos a favor sin máis. Que dicir, sí, vai dicir, cando as cousas son boas non é necesario pactalas, votanse sin máis. Quero dicir que, nada, por poñerlle unha pequena pega a Manolo, pero supoño que será cuestión, é dicir, é unha pega cara a futuro, que será cuestión da comisión que se cree ou creada, é dicir, unha maior concreción nas actividades que se leven a cabo, que polo demais desexamos que sexan pois efectivas, eficaces e que isto que teña un resultado positivo para Carballiño e para outra vila hermanada, nada máis. Ben, bons días. Pouco máis que añadir o que dixo Fran e Manolo, por suposto. Quero decir que todo o que sea bo para o Carballiño sempre terá o apoio do Partido Popular. Este hermanamento, co municipio de Padua, de 90 Padovana, parecenos unha boa maneira de promocionar a festa do pulpo fora do Carballiño. Parecenos que pode ser algo importante para o pobo, como todo o que xira ao redor do pulpo. Tamén quero decir e agradecer á Asociación de Pulpeiros de Arcos todo o gran traballo que están a facer. Gracias. Que a comisión de seguimento é a que vai a marcar as pautas e que levemos o tema a bo porto. Gracias. Ya retiramos. Vale. Perdón. Expediente, perdón. Expediente, 4791/2024, modificación de créditos CES 02-2024, subvencións nominativas. Ten a palabra. Non hai ningún quería, non? Para que sepan os veciños un pouco de que vai isto. Bueno, bo día a todos e a todas. Como todos os anos trae este expediente para poder facilitar que os colectivos, tanto culturais, deportivos, sociais ou económicos da vila, podan levar a cabo diversas accións. Este ano, o mes pasado, no pleno pasado, nós nos comprometemos xa a traelo, se presentaron as propostas tamén por parte do Grupo Popular, esta proposta é conxunta, entendemos que é moi necesaria e tamén a parte da base do acordo que tiñamos tamén cos propios colectivos, onde se chegara ao acordo de transformar algunhas competitivas en nominativas e tamén na necesidade deles de ter esa certeza para poder traballar e levar a cabo os eventos que veñen facendo de forma regular na nosa vila, igual que os colectivos sociais que melloran ou aumentan a capacidade de protección social aquí no Carballiño. Nada máis nesta primeira intervención. Ben, nos mantémonos tentando facer un exercicio de algo cada vez máis alleo a esta corporación, que é a coherencia. Mantémonos no que dixemos sempre, é dicir, evidentemente os colectivos hai que axudarlles, os colectivos hai que darlles soporte económico e de moitos outros tipos, que ás veces tamén se botan falta, pero é verdade que seguimos pensando, son moitos os colectivos que se manifestan tamén, que se fixera ben o traballo unhas subvencións de concorrencia competitiva, que é o que di a lei, como dixemos no pleno anterior, sería moi idóneo, independentemente de que para casos puntuais se estableceran subvencións directas. Aquí ven un expediente de 300, se non vexo mal, máis de 400.000 euros en total, se non lembro mal, no que serán as subvencións a dedo, así, a ti tanto e a ti tanto. E claro, eu gustaríame saber que pasou entre o 30 de maio e o 19 de xullo. É dicir, xa falamos moitas veces de que o señor Fumega, cando estaba na oposición e gobernaba o PP, reclamaba subvencións de concorrencia competitiva e criticaba as directas.
O Partido Popular, o 30 de maio, criticou as subvencións directas e o seu voceiro dixo literalmente en que insistía en saber como é a valoración que se fai das subvencións directas. Faina o alcalde, faina o concelleiro, con quen se consensúan. E eu agora fago exactamente as mesmas preguntas, solo que vimos de saber que, curiosamente, un día despois de ter unha xunta de voceiros na que estuvemos aquí a falta de Sofía por cuestións laborais, estuvemos todos, ese mesmo día se reuniron e acordaron vostedes as subvencións directas para este ano. O sea, a pregunta é moi sinxela. Un dedo solo está moi mal, é unha cacicada, pero 2 dedos xa está ben. Como está o meu dedo, a min xa me vale. A verdade é que é moi difícil de entender. Polo mesmo, hai colectivos cos que se falou moi de soslayo, non se profundizou, non houve reunións con moitos deles. Algúns estarán contentos, outros estarán preocupados. Síguese reducindo a partida de emerxencia social para darlle cartos a xente que resolva os problemas que non é capaz de resolver este Concello. Vólvese dotar con 40.000 euros a partida dos libros de texto, pero nada se fala unha vez máis de conformar unhas novas bases, polo tanto, nada cambiará se non se cambia o importante. E, polo tanto, seguimos facendo o mesmo de sempre para que nada cambie. Pero, bueno, teñen seguramente unha maioría de 11 para aprobar isto, polo tanto, o que nós digamos ou deixemos de decir, neste caso concreto, carece de relevancia. Eu, como digo, queremos ser coherentes, queremos seguir dicindo exactamente o mesmo que dixemos sempre, hai que darlle axudas aos colectivos, hai que traballar o tema das subvencións de outra maneira totalmente diferente para que sexan xustas e acorde co que di a lei. E o que non vale, bueno, se eu estou nese lado da mesa ou teño un acordo con dese lado da mesa, entonces a min xa me valen. Eso creemos que é un erro e que afondar no que despois, noutros momentos, se critica. Que máis podo engadir? É dicir, é todo tan particular. Gustaríame que se fora coherente, o mesmo, non? Que cando na Deputación serán subvencións directas, agora que teñen certa afinidade, pois o Grupo Socialista, o que pertence ao seu voceiro, non as critique. Polo menos por decoro, é dicir, non pode ser que aquí digamos unha cousa, a 20 km outra, o 30 de maio unha, o 19 de xuño outra. Eu creo, sinceramente, creo que é unha falta de respeto á inteligencia dos veciños que se preocupan un pouco como están as cousas e que queren que o pobo millore, insisto, igualdade, concorrencia competitiva, transparencia, todo eso non cambia cun dedo ou con 2 dedos, non cambia, sigue sendo exactamente igual. Nada máis, gracias. Bos días a todos. Bueno, este acordo que chegamos co Grupo de Goberno, chegamos para intentar que este ano se pagaran as subvencións competitivas, bueno, as subvencións ás asociacións, en este caso non competitivas, porque vamos tarde, non? O que falábamos no pleno anterior, presentamos unha moción de que queríamos que se pagaran a todas as asociacións porque este ano necesitan cartos para saber o que poden facer o que non, e o que pedíamos é que fora canto antes. Nos noso, cando pedimos a moción, pedíamos que moitas destas subvencións se cambiaran a competitivas, porque é o que pedíamos, que foran máis abertas. É o que contamos facer, ir facendo para o ano que ven. Sacalas en tempo e forma, na época de, sobre decembro, para chegar ao ano que ven, sin problema ningún, e que en xaneiro, febreiro, cada unha das asociacións sepa o que vai cobrar en ese ano. Neste ano en concreto chegamos tarde, porque así estamos en 19 de xuño e ainda estamos aprobando a deste ano. Por iso que a nós interesábamos moito canto antes se aprobaran para que cada un supera o que vai ter. Dentro deste tipo de subvencións, pois entran un montón de asociacións que moven o Carballiño que quedarían, ahora mismo, se non aprobamos esta proposta, quedarían sin ningún tipo de carto. Hablamos de Cáritas, das AMPAs, de Aspadisi, de Cruz Roxa, subvencións culturais, Potiños, Sociviga, Valdifica, bueno, todas as que son deportivas, Sporting Carballiño, atletismo, Sociedade de Pesca, Fútbol Sala, Ximnasia, Protección Civil, o FETEGA, Tiruleque, os Orfeós, os tres que temos, o a Coral Polifónica, bueno, Arenteiro, todas estas asociacións que dinamizan o noso pobo, pois ahora mesmo estarían sin subvención. Por iso pedimos que toda a corporación aprobe este acordo plenario porque interesa ao pobo de Carballiño. Que non é a forma, nós estamos de acordo que non é a forma de aprobalas, pero no fondo, ahora mesmo é o único importante que temos para aprobar canto antes porque necesitan os cartos e é unha forma de que funcione o noso pobo. E con isto nada máis. Moitas gracias. Ben, bueno, varias cousas. Eu quero recordar que
este expediente, a base deste expediente, que son, sobre todo, as cuantías destas subvencións, foron aprobados no seu momento por unha maioría moi amplia neste pleno, onde foi, a parte de ter a maioría absoluta o goberno socialista, tamén votara naquele momento o Partido Popular, tamén en conversas cos propios colectivos que estaban todos de acordo na base, como digo, deste expediente. Sí que lles pido que non utilicen de que os colectivos culturais, deportivos, sociais da vila se lle dá a dedo subvencións, porque eles xa manifestaron, a min personalmente, pois que non lles gusta que o fagan así, parece que atenta contra a dignidade e, dende logo, eles fan un traballo imprescindible para a vila e non estamos de acordo en que se utilice de forma permanente que aquí se dan subvencións a dedo cando xa digo que as subvencións foron aprobadas pola maioría deste pleno, unha maioría amplísima en contacto cos propios colectivos. Despois, cando vostedes fan referencia, que sempre fan o tema da Diputación, quero recordar que aquí, como digo antes, foi acordado cos partidos políticos e cos colectivos. Foi acordado unha forma racional en base tamén nuns casos aos eventos e outros á capacidade económica do Concello para poder marcar as cuantías. Pero recordar que na Diputación no seu momento, efectivamente, se daban as axudas por cor política, nada ten que ver con este expediente que aquí a ninguén se mirou, ni nunca se tratou por un trato privilexiado por ter unha ideoloxía ou outra. E, ademais, tamén quero recordar que tampouco, eso se facían en tempos no Concello Carballiño, onde se tomaban decisións ao mellor por cuestións ideolóxicas, pero, dende logo, este goberno nunca o fixo. E, por tanto, creo que ten que darme claro, senón aquí parece que podemos vir a falar de dedos, de nominativas, a toda a lixeira, pero, bueno, aquí estamos falando, ao final, tamén da vida, das horas que lle dedica moitísima xente dos colectivos do Carballiño para poder enriquecer o que poda ser a programación cultural ou a programación deportiva, como dicía antes, ou a mellora tamén no eido económico, como pode ser o CCA ou a propia asociación do polígono, como tamén que quero deixar claro de que Cáritas fai un traballo increíble e, dende logo, que axiliza e facilita moitísimo pois a prestación de axuda a moitísima xente na vila, porque a burocracia, pois, en moitos casos, pois fai que se ralentice chegar dunha forma tan áxil como poden facer eles. Nada máis e moitas gracias. Ben, mire, Diego, os colectivos culturais, deportivos e demais do Carballiño xa existían antes de vostede e van seguir existindo. Por lo tanto, non ven aquí a colgarse medallas de que se non le diéramos nosotros la subvención, que somos... Esas subvencións que vostede reparte, graciosamente, diga o que diga, porque me repito as palabras no último pleno do voceiro do PP, en que lle preguntaba como é a valoración, porque non o sabemos ninguén, faina o alcalde ou o concelleiro, con quen se consensúan, polo tanto, se non hai unha valoración obxectiva, que non hai, danse a dedo. Poñolle un exemplo moi claro, o Club Deportivo Arenteiro estaba en primeira autonómica e cobraba 9.000 euros de subvención. O Sporting Carballiño está agora, moitos anos despois, en primeira autonómica e cobra 4.000. Ese é o seu criterio? Bueno, pois é o seu criterio, é así, digital, a ti sí, a ti tanto, a ti cuanto, e según, ben, eu non dixen que as politizaran, eu dixen que as daban ao seu criterio que ninguén sabe. Vostede foi o que falou deso, eu xa sabe aquelo de excusatio non petita, pero en calquera caso, as subvencións teñen que facerse para axudar os colectivos. Unha pregunta que tamén queda sin responder. Estamos no mes de xuño. O sea, que sentido ten, isto ainda ten que ir agora a publicación, exposición pública, período de alegacións, o sea, os colectivos aínda están no alambre e aínda aprobando o xesto hasta que sexa definitivo. Que sentido ten facelo? É dicir, por que non se fixo fai 6 meses que é cando habría que facelo? Vale que xa estamos sin orzamento, supoño que agora pactarán un, mire, cansa un pouquiño isto do modelo manquiña, non? De, bueno, eu se digo unha cousa, mañá digo a outra, hai que traballar de verdade, ser coherentes, non vir a colgarse medallas por traer un expediente de subvencións a dedo, sin ningún criterio nin valoración, porque xo ten a Mosio, e dígame, este é o criterio. Isto é polo que nós nos regimos para dar as subvencións cun criterio obxectivo como marca a lei. É igual para todos. Según os nenos que teñan unha entidade deportiva na escola, así se lle dá. Según as actividades que faga unha entidade deportiva ou unha entidade cultural, así se lle dá. Pero non o ten. Non o ten, non o pode ensinar porque non o ten. Por lo tanto, insisto, non tente facernos ver cousas que non pasan e, sobre todo, non lle diga aos colectivos ou non intente transmitir que nós queremos boicotear o seu traballo. Porque o problema principal que teñen os colectivos do Carballiño hoxe é o Concello do Carballiño. E dinllo a maioría, porque a vostede dirán unhas cousas, pero nós dinnos outras. De acordo? Por lo tanto, insisto, non nos diga o que non podemos decir, vostede diga o que queira. Habrá quen yo crea, habrá quen non, como me creerán a min uns e outros non. Pero non diga o que non podemos decir, por favor, porque eso trascende xa con moito do que estamos falando. Insisto, esta é a maneira de ver o que teñen. O PP cambiou de criterio do 30 de maio ao 19 de xuño, ben, é respetable, é respetable.
calquera pode ver o pleno en Badalnovas e ver o que se decía. Miren, non me fan falar porque houve unha reunión aquí, unha xunta de voceiros hai 2 semanas, onde estuvemos aqueles 2 señores, o señor alcalde, o voceiro do PP e eu. E, curiosamente, a mí nadie me dixo nada de sentarnos a falar das subvencións directas. Eu creo que sería moito máis participativo se participáramos todos. O Bloque tamén, que hoxe non está, non? Pero a nadie se lle ocurriu. Arreglamos, firmamos e subvenciones directas. Bueno, pois ese é o seu modelo de transparencia e ese é o seu criterio. Está moi ben, teñen dereito a facelo. Suman 11, van sumar 11 votos a favor. Nos ímonos a abster porque nin nos vai, nin nos ven, e xa decimos, esta non é a maneira de traballar, ese tómolo clarísimo. Que os colectivos non saiban ata setembro con canto poden contar, parecenos que non é maneira de traballar. Estes son os beneficios das subvencións directas e este é un das súas excusas para facelo así. Bueno, pois enhoraboa e pa diante. Que queren que lles diga? Nada máis, gracias. Vale, nos en ningún momento cambiamos de criterio, seguimos pensando o mismo, danos igual o que nos diga porque é eso. Nos seguimos pensando que as subvencións deben ser competitivas a maioría, seguimos pensando, e así o defendemos no pleno, e así vos dixen anteriormente, o que queremos que se presenten en tempo e forma. Neste caso, aprobouse este acordo plenario porque vamos moi tarde. É moi importante que teñan cartos este ano e se nos poñemos a facer unhas competitivas ahora, o que pasa que entre a valoración e todo o que ven detrás, pois é moi complicado que chegue un acordo en tempo e forma. Por eso, se ahora mesmo estamos en setembro, nos presentamos a moción anterior porque queríamos que se lles pagara este ano canto antes e que as asociacións superan o que poden dispor de cartos este ano. Cando, por exemplo, dice, a ver, tampouco é unha cousa descabellada como están as subvencións, que algún colectivo, nós defendemos que sean competitivas, pero nos dice, por exemplo, que o Sporting que cobra 4.000 cando os outros estaban na mesma categoría e cobraban 9.000. O Sporting, eu falando co presidente, o que lle pedimos que tuvera unha base. O Sporting non ten base de pequenos, que é o que hai que defender. Daquela hora inteiro tampouco, Pepe. A escola era municipal. Déixeme falar, anda. Perdoa, pero é que é un dato, perdoa. A escola municipal é hasta cadetes. Despois de cadetes xa non é escola municipal. Non, pero... Juveniles non é escola municipal. Non sei se o sabes, Adolfo. Pero bueno, non vou entrar nese... Pero digo, hai que intentar baremar. Por nós que se dé o máximo posible a todos. Está claro que non vamos defender ningún nin outros. Nos defendemos que os que levaban menos, que le den un pouco máis, como é o Sporting Carballiño, que pasa de 3.000 a 4.000. E defenderemos que sean competitivas, que sexan, xa vos digo, sobre todo que sean en tempo e forma. O importante é que os clubes sepan en xaneiro, febreiro, o que van ter ese ano para dispor de os clubes e as asociacións, Cruz Roxa, porque ao longo do ano hai moitos gastos, a cofradía, todos, que teñen que, o que non poden adiantar os cartos. E por eso, con eso, pois, levamos esta proposta de acordo plenario e intentar que se aprobe porque polo ben do Carballiño. Bueno, ben, para rematar, dicir que o que se aproba aquí, como dicía antes, o que vai é consolidar un modelo que viña de moitos anos, que se repetían as axudas e que os propios colectivos estaban xa pois adaptados a ese orzamento, que foi por o que se chegou a un acordo, como digo, 13 de 17 concelleiros deste pleno votaron a favor de esa proposta que foi a base, ou que sigue sendo a base, do que se trae aquí. En todo caso, se poden cambiar, e nós estamos de acordo que nunca nada debe ser definitivo, e máis, isto é o tempo de antes, perdón. Dicía que nós estamos de acordo que as cousas poden cambiar, pero en todo caso todo cambio debe pasar tamén polos propios colectivos, que son ao final os finalistas das propias subvencións. Tamén quero recordar, bueno, vostede afirma de que ata setembro a xente non o vai saber, hoxe xa van saber con que contan. Estamos en xuño, non en setembro. E despois tamén dicir que vostede, pois, que nadie o chamou, pois nós hai un mes anunciamos que íbamos traer este expediente, perfectamente pudo presentar a súa proposta para ser debatida ou polo menos para conocela, porque hasta agora tampouco a conocemos. Nada máis, e moitas gracias. Sí, abstención. A favor e a favor. Ai, meu Deus. Temos que ir traer as propostas, non nos chaman.
Pasamos ao expediente 4728/2024, moción do Partido Popular sobre a necesidade do... Bueno, retiramos a de... Adolfo, retiramos a de Sofía. Sofía Vale. retírase. Entonces xa paso a moción do Partido Popular sobre a necesidade do desenvolvemento termal do Concello do Carballiño. Ten a palabra? Vale. Desde este Partido Popular vemos no termalismo unha gran, damoslle unha gran importancia para o desenvolvemento tanto económico como social do Concello de Carballiño. O Carballiño ten unha gran, no termalismo somos unha potencia. Temos dous grandes balnearios, o gran balneario de Carballiño, que vemos que o mellor había que intentar, como é privado, é complicado facer cousas, pero está aí, ten un gran potencial que de o ano, ten as augas termais impresionantes, ven moitísima xente, está dentro do que son do movimento de xente que ten Carballiño, os grandes hoteles, temos as Caldas de Partovia, que tamén é un balneario que é novo, que cambiou totalmente, que faltalle algo de infraestructura, o mellor hoteleira cerca, alguna cousa así, pero vemos unhas iniciativas privadas moi importantes, que é un pulo moi importante para o Concello de Carballiño. A parte temos tamén outras aguas, como son o Bañeiro de Arcos, como diferentes aguas que hai ao redor do que é as ribeiras do río Arenteiro. Estas augas, a maioría non teñen unha temperatura moi alta, non son augas chega a 21 graus, son aguas mineromedicinais e poderíanse aproveitar. O que nos pedimos solicitamos nesta moción, sobre todo, é que se aproveitaran estas augas. Na ubicación non temos para facer unhas pozas. A ubicación que sen estas pozas, pois non temos, había que estudialo, porque é complicado, porque hai unha serie o Gran Balneario ten unha restricción de aproveitamento de augas pola Confederación, ten unha área restrictiva ao seu carón que non se podrían... Había que estudialo. Por eso, nós vemos que na ribeira do río Arenteiro hai un potencial moi importante para facer esas pozas, que vemos que outros concellos como Barbantes, como Punxín, fixeron e están funcionando moi ben, pozas gratuitas, que a xente poidera vir, traería xente o que é o Carballiño. A ubicación que podían ser? Pois mira, nós pensamos que podía ser calquera, hai que buscar a que sea mellor. Pensamos no Bañiño, que se podían aproveitar o que son as augas que ten o Bañiño, ali hai unha zona de esparcemento, aparte hai sitio tamén para bañarse no río. Pensamos tamén na zona de Toscaña ou na zona un poquinho máis adiante onde está... Pachi, por favor, Pachi. Non digo, é que cando un fala molesto. Donde está a pasarela de Madeira, que tamén se podían, que hai ali augas ferruginosas, que se ven cando sale, cando vai a xente por ali, hasta cheiras e algo sulfurosas tamén. Outra ubicación que podía ser é debaixo do xardín, que tamén ten ali unha fonte medicinal que se podían aproveitar. E por último, máis adiante, na zona da fábrica de papel, tamén podíanse canalizar o augas ou buscar algún tipo de augas que debe haber por todo o que a senda dereita do Arenteiro, na esquerda tamén, porque no Bañiño está na esquerda, vemos que a pouco que se profundice salen augas mineromedicinais. Vale, aparte, outra cousa que pedimos, que vemos de gran importancia, o Centro de Termalismo de Galicia. Tamén lle chamaban o Centro de Interpretación do Termalismo de Galicia, que non está feito en ningún lado. Nas anteriores eleccións había moitos concellos que estaban detrás del. Para nós, eso, para Carballiño, é unha potencia, o que decimos, xa non é só Carballiño, sino a súa comarca. Temos augas en Boborás, temos augas en, un montón de sitios que se podían, aparte no Ribeiro, o Carballiño podía ser un centro de traer xente para interpretación, para modelo. Pensamos que dentro da provincia de Ourense, que Ourense e Carballiño ahora mismo, gracias ao AVE, estamos a
a 2 horas de Madrid, podía ser un pulo importantísimo para este concello. Trendo xente todo o ano, porque o termalismo bon que ten, que non é estacional, porque vemos que moitísima xente move no que son temporada invernal, e vemos que é unha cosa moi importante para nós. Por iso, pedimos que se traballe neste senso, intentando que o termalismo en Carballiño vaya hacia adiante, implicar o Concello para que traballe neste senso e poder chegar a ter este centro e facer as pozas ou o que se poda neste tema concreto do termalismo. Moitas gracias. Gracias, Pepe. Ten a palabra Pachi. Sí, eu sí. Bueno, gracias. Tomo a palabra para dicir unha cousa, Pepe, que é moi fácil. Mira, isto non é unha moción. Ten un brindis ao sol mal planteado, sin ningún tipo de rigor, e que non vale nada máis que para lavar a cara. Probablemente ti non o sepas, porque non tes por qué, pero eu si sei, che vou a explicar solo rapidamente dúas cousas. Primeiro, non hai pozas posibles en Carballiño. Por qué? Porque a área de protección dos 2 balnearios mide 7 kilómetros. En un radio de 7 kilómetros, ningún deles podes nin perforar buscando auga, nin da outra casi, prácticamente. Por lo tanto, é moi difícil. O balneario de Carballiño decidiu non facer nada, aí está, parado o balneario e parados todos, ca complicidade das autoridades locales. Segundo, non facía falta que trouxeran o centro de termalismo para Galicia, para Carballiño. Facía falta que non nos lo quitaran. E non lo quitou o PP. Se vas a sede comarcal, ainda debe haber unha placa posta que pon Instituto Termal de Galicia, que inaugurou o Dr. Míguez, e que traballamos todos con el para traelo. E veu o PP e dixo que para Carballiño non. E desmontaron non está aquelo todo valeiro. Non sei se ora están aí. O proxecto que presentas non ten financiación, nin compromiso orzamentario, nin proxectos, nin tan siquera se cumpliu unha cousa elemental. Decidió da Diputación é o Bañiño de Arcos desde o mes de agosto queda sin agua, sempre. Todos os anos. E conseguimos, a través dunha moción nosa, 48.000 euros para que puxeran unha bomba a quitar a agua. Sigue sin poñer. E siguen casi 400 personas que van a buscar agua ao Bañiño, todos os veraus veñen a dar a volta porque non teñen agua. Por lo tanto, mira, isto forma parte do brindis ao sol os que nos tedes acostumbrados, e nós que moitas veces con boa voluntad, vamos, veña, non, acabaron os brindis ao sol. Nós non entramos a isto. Se queredes seguir engañando a xente, vos e o PP, perdón, vos e o PSOE, esa cousa vos. Pero isto non se lle presenta a nadie. Primeiro, porque pedides algo que non é posible. Segundo, porque o que é posible non o facedes. E terceiro, porque o que estaba feito, o Partido Popular o desfai. Co tanto, nós, evidentemente, entenderedes, vámonos a absteñer, porque, claro, oiga, queremos que mejore el termalismo, pero, oye, si sodes vos o que vos estás cargando o termalismo. Me refiero Diputación Provincial e Xunta de Galicia, en Carballiño, non? Por tanto, nós non vamos ahora a vir aquí, venga, al montón que ricas son, todos somos buenos, non. Non somos todos iguales. Unos estades dun lado facendo estas historias e outro temos que recordarvos un pouco cal é o presente e cal foi o pasado deste país, deste povo. Gracias. Gracias, Pachi. Bueno, nós, eu xa mostrei a miña decepción co que é a propiedade do Gran Balneario. Constame que o que era presidente da Xunta no seu momento, o Núñez Feijóo, comprometou diante miña que a propiedade de aportar 1 millón de euros, valtar dentro da Diputación 800.000, acordadevos que modificamos aquí o plan xeral no pleno para poder adaptar o que é o edificio, conseguimos que se implicara Manuel Gallego Jorreto, que se implicou casi a título personal, e dende logo, bueno, pois aí é imposible. É imposible, é un problema, bueno, de que
son herencias que veñen do, non vou dicir do medievo, pero casi, e hai un problema grande de propiedade que lle afecta ao conxunto das propiedades que teñen no Carballiño, que non é só o balneario, son os Pazos de Cabanelas, os de Banga, e cantidad de terras. Iso por un lado. En canto ao baño de Arcos, efectivamente, a empresa Aqualis, creo que se chama, que estaba excavando na fixo proxecto, e hai que executalo, efectivamente. Estamos pendientes de que manden a aprobación definitiva dos 48.000 euros que se pediron, e tan pronto chegan, o proxecto está feito, basicamente consistía en cubrir o fondo, bueno, facer unha caixa de zinc ou de plomo, non sei cal era o material exacto, e unha bomba para permitir no verao, bueno, pois extraer esa auga cando temos os problemas de seca. E en canto ao Centro de Termalismo de Galicia, bueno, eu creo que é unha boa aposta, volvelo a pedir, eu espero e confío que haxa forza para que non lo deixen, e xa digo, eu creo que é unha postura interesante e esperemos que se poida conseguir. Nós vamos a votar a favor basicamente porque o que se pide, evidentemente o tema dos perímetros está aí, son uns perímetros moi amplios, iso é unha legislación, ademais, se xa tuvera problemas, penso que o do xardín, cando quixo poñer en valor aquela fontiña que hai detrás do tal, porque está xa, que son 3 kilómetros de cada balneario, máis ou menos, non? Por aí. Sí. Entón, bueno, esa é unha problemática que temos aí, pero, bueno, nós entendemos que a moción é positiva e vamos a votar a favor. Pepe, 3 minutos. Vale. Non xa sabíamos isto da zona de influencia do balneario, como xa dixemos antes, pero eso é unha servidumbre que se pode, tes que pedir un permiso, ese permiso pode ser aprobado, neste caso, por Confederación Hidrográfica e por industria, que é o que leva as perforacións. A parte, hai augas que non fai falta ni perforar, que xa son augas superficiais, por iso que non facía falta o permiso de perforación. Pero si queremos mirar por outro lado e decir un brindes ao sol e pensar que estamos aquí para decir a todo que non, pois así nos vai o pelo, así logo pasan as cousas. Logo nos fala do pasado do país. E claro, hai que pensar tamén en ir para diante, en intentar mellorar. No pasado, o mellor estuvo usted moito tempo e pode nos dar moitas clases, pero nós queremos mirar para diante, para o futuro, e facer cousas para o ben do Carballiño. Por iso intentamos presentar cousas que se poden levar para diante. Que ao mellor é verdad que o Centro de Interpretación de Galicia estuvo aí, que non había nada, que había 4 cousas, había unha persona que estaba aí, que dependía... Queremos facer un centro de interpretación de verdad, unha cousa grande. É o que intentamos, pedir eso, intentámoslo pedir. Se están en contra, ou pensan que é unha cousa que non vale para nada, pois ou pensan que todo o que facemos nós non vale para nada, que pode ser tamén, entendémolo, porque ustedes poden pensar o que queran. Pero, cando presentamos estas mocións, queremos que funcionen e que vaya mellor para o pobo do Carballiño. Un centro de interpretación termal para o Carballiño penso que debía ser unha cousa moi importante, necesaria, e que sin un tipo de dúbida podía estar implementado aquí, porque é unha zona termal moi importante. O que había antes era unha placa no centro comarcal, que había unha persona traballando ali e logo estaba o centro comarcal, que non ten nada que ver co que pedimos nós. Pero, bueno, con isto nada máis. Gracias. Bueno, mire, para empezar, pídolle que teña un pouco de respeto por o Dr. Luís Rodríguez Míguez, porque é o responsable de que o Instituto Termal estuvera en Carballiño. É o responsable de que tuvera unha dotación orzamentaria. É o responsable dos cursos de hidroloxía básica que se dieron en Carballiño e formaron a todos os médicos hidrólogos que está hoxe en España. A todos. Incluso o catedrático da Complutense, Francisco Maraver. Por lo tanto, usted non ven aquí a descubrir o termalismo. Alguén do PP decidiu que Carballiño non iba a ser o centro de interpretación do termalismo. PP, tamén. É que usted é o PP, non sei se se enterou ainda. Pero usted é o PP. E ven agora aquí a facer un lavado de cara cando foron vostedes os que se cargaron o centro de interpretación
por certo, que de unha persona que, a ver, hai que reconocer que era amiguezo que tiraba por todo, pero Carballiño, con distintos gobernos, sempre arroupou e tirou. O tema de os... Claro, é que non preparar as cousas pasa eso, hombre. O tema das áreas de influencia, dos perímetros de protección, é un horror. Confederación non pinta nada. Confederación é en aguas superficiales, en aguas minero-medicinais, quen influye a lei de minas. Absolutamente ríxida, injusta, é un desastre, pero que está aí. Por lo tanto, veña, me parece máis coherente o alcalde que di, sei que non se pode facer, pero vou votar a favor. Eso está moi ben, non? Sí, Paco, a ver, se eu acabo de escoitarte. Di, sei que non se pode, pero como me sona ben, voto a favor. Eso chamase engañar. Eso chamase engañar, porque sabes que non se pode facer. Por tanto, ben, mire, cando queiran, nós estamos aquí para axudarlle. O PP, o PSOE, a Carballiño, traiga algo, traiga pasta. Vai á Xunta e dígalle billetes, proxectos, recursos, economía. Eso é traer algo. Isto é traer un conto. E cando usted traiga un proxecto con dotación orzamentaria, con un compromiso da Xunta de Galicia, estes 5 en plancha, votámoslle a favor. Pero, mentras tanto, se vostedes queren seguir engañando a xente, engañen. Nós non. Nós non. Así que nós vámonos a absteñer por respeto ao pasado e que a ilusión de que no futuro sepan que se traen recursos económicos, nós estamos aí. Pero para vir aquí a lavar a cara, que é o que veñen a facer hoxe, unha lavada de cara, non. Para eso, hombre, o alcalde terá que dicir o que ten que dicir, é alcalde, pero nós brindis ao sol acabáronse, así que eso xa sabe. Bueno, eu o que dixen é que me parece que é factible, é posible, é viable e é relativamente fácil de conseguir o que é o centro termal. Digo, para precisar o que di cada un, claro, porque non dixen que sabendo que eu o dos perímetros son consciente, tamén non vou correxir a parte da lei de minas e que lle implica, tamén está implicada a Confederación Hidrográfica, no que é a auga. Son os dous organismos que son, ademais, complexos. Non, eso podo yo asegurar porque sei, non? Non, en todas as augas, en todas. No que é a auga, en augas subterráneas. Bueno, en augas subterráneas, sí. Bien, entonces, bueno, eu creo, Pachi, que matizo claramente que creo que o do centro termal, aparte creo que sería un recoñecemento ao Dr. Míguez, conseguir eso, un recoñecemento ao Dr. Míguez, que, por certo, o sábado ven a viuda e a filla a presentar o libro, o venres, perdón, e nós votamos neste sentido. Ojalá se consiga traer o centro termal para o Carballiño. Eu teño oído que andan mirando en Ourense en outros sitios, bueno, pois non me parece mala idea, tratar de traerla. Todo o que sea traer cartos é positivo para nós e evidentemente pode ser o tema de meterlle dentro ao Gran Balneario, pois eu de verdade xa non sei como, sinceramente. Levei unha decepción personal grande porque me impliqueime en convencer ao Manuel Gallego Jorreto, o Premio Nacional, impliqueime en acompañar ao propietario a falar ca Xunta, a falar co presidente da Diputación, que naquele momento era Baltar, e de verdad que, bueno, esas sensaciones que tens na vida a veces de tirar pola borda todo o tempo que lle dedicaches. Creo que lle pasou a máis xente nesta corporación, algún que foi a Coruña, aquela mesa camilla famosa, etc. Entonces, xa digo, aí temos un problema moi serio con esta familia, porque é o interés do Carballiño. Tes un minuto, Pepe, para pechar. Vale, o primeiro, falta de respeto a nadie, porque eu intento non faltar o respeto a nadie, nin quero. Logo, o que son as pozas podíase facer dentro do Gran Balneario tamén, na zona de abaixo do Gran Balneario, aproveitando a auga do Gran Balneario. O sea, hai moitas formas de intentar traballar. E por último, eu intentarei calarles a boca, como dice usted, intentar traer proxectos e cartos de Santiago, de Ourense e de da China, se vai falta. Intentarei, e se podo,
serei o máis orgulloso de calarlles a boca e traer os proxectos e cartos para o Carballiño. Digo en serio, é o que intentarei facer nos 3 anos estes que quedan se estamos gobernando. Moitas gracias. Bueno, votos a... Abstención, non? Pachi, abstención. Abstención. A favor, a favor. Tomamos un café hasta as 11, non? No. Sí, sí. No, a mí non as pasaron. Las metistis por registro? Bueno, na subida ao Chamosolamas ainda non se tuvo ninguna actuación. Perdón. Na subida ao Chamosolamas, ali ainda siga aquelo... Sin pintar? No, sin poñer nun sentido solo o aparcamento, poñer ali unha señal para poder... Está facendo informe a policía e hai que aprobar unha bonificación de crédito para hacer cartos. É importante que a xente sigue nos demandando eso. E a Rúa Orense, ali hai pouca xente traballando, e a xente pregunta... Están esperando a... Vamos a ver, teñen que quitar uns postes da luz e logo xa vai seguido. Xa, a parte indo para Ourense. Sí, sí. A parte direita xa está para poñer o bordillo e facer beira a rúa. Moi ben. En teoría, esta semana deberían quitar os postes e poderían xa... O edificio da sindical, bueno, este ano, ou estes días, xa houve algúns movimentos aí Bueno, mirando... está o que é o Ministerio traballando o tema, facéndolle ofertas, negociando cos sindicatos e, bueno, eu creo que en decembro deberíamos ter xa unha proposta definitiva. Sería un edificio moi aproveitable para o Concello, entonces, pues... Ali no Paseo de Toscaña, aquí el badén que hai ali, non sei se mirou algo para poder solucionar. Poñer unha tabla. Poñer algo arriba para poder solucionar. Meteríamoslo, eso. Porque a xente demanda eso tamén. Partida, sí. Ali na carretera de Mesego a Penedo, pois había que botarlle un pouquiño de zaurra ali, que está aquelo, no fondo de todo ali está un pouco mal. Na Plaza das Galiñas, ali a xente sigue se nos queixando, o que pasa é que aquilo é complicado, de que deixen as bolsas de basura derriba dos contenedores, pero claro, é un tema complicado. Bueno, aí as cámaras eu creo que é unha solución. Pasan a mina, vos conta na plaza, pasan máis sitios, e non che digo nada que a Rosa anda desesperada detrás do rural. Deixan sacos de escombro de obra, deixan de todo. Bien. E o desbrozar aquí por o parque, máis ben, por estes sitios que pasea a xente, sería ben que fora alguén detrás cando desbrozan, non sabes? Recollendo así latas e plásticos e botes para que non queden á vista todo eso, que non dá boa imaxe, non é problema. Non, o que pasa é que hai que contratar un máis para que a recolla. Claro, non é complicado, pero bueno, sería así. Sí. Bueno, na pista de Bouteiro dixeronos que xa houbera 2 accidentes, pero bueno, aquilo era complicado, agora é complicado aquilo... facer algo ali, bien. O teito do Salón de Actos da Casa da Cultura está deteriorado, está caído un pouco así a escayola tamén arriba, a ver se pudera preparar ali nunha esquina. Ali ao lado da caixa onde o Hotel Arenteiro hai unha farola ali tamén que non ten a parte de arriba tamén, xa leva varios días que está deteriorada. O muro este da Julio Rodríguez Soto non habría forma de que se pudera tirar para que logo... Está notificado, notificouse o primeiro propietario. É que é peligroso. O primeiro dixo que non era del, notificouse o segundo, e estamos neso, non? É dicir, hai que notificar e hai que esperar un plazo. Non se pode entrar xa directamente. Non, é que por si pasa... Non sei cal é o plazo. Íbase vallar xa, non se iba a vallar de xeito máis eficaz, con vallas metálicas. Moi ben. Ali tamén na Julio Rodríguez Soto demándanos que, bueno, se se poden renovar algúns árboles, porque hai algúns que teñen as follas moi grandes e caen e rebala a xente nelas. Eso ten a punta rosa xa para... Se se poden renovar por outras especies. Para inverno, para outono. Os árboles da Julio Rodríguez Soto. Mais ben... Os de arriba, os que... Si, renovalos por outras especies, porque hai algúns que a folla teñen unha folla moi... Eu creo que rebala a xente, non, só é renovar, non é outra...
E pois, bueno, pois arranxar o parque infantil, arranxar ali nos columpios que se levanta o caucho, non? Ali, salvo ali na Alameda, está o caucho levantado. E nada máis. Gracias. Tomamos logo as 11, reanudamos outro pleno, non? Vale.